Saen todos os informativos. Moscú ha desplegado más tropas en la frontera con Ucrania. Dependendo do país no que estés, contanche unha verdade ou outra. Neste vídeo resumiremos brevemente que di cada bando. Vemos noticias, pero saber que son realmente certas é difícil. Moitas veces unha noticia ten unha parte que é certa e outra que corresponde a diversos intereses. É o que pasa nos conflitos, como o do que imos falar. Ucraína é un país do leste de Europa. Ten unha superficie de 603.548 km² e 44,13 millóns de habitantes. Limita con Moldavia, Rumanía, Hungría, Eslovaquia, Polonia, Bielorrusia e Rusia. O 24 de agosto de 1991 independizouse da Unión Soviética, pero aínda sigue dividido. Unha parte dos ucranianos está a favor dos países europeos e, a outra parte, quere ser parte de Rusia. En novembro de 2013, o país suspendeu o acordo de anexión á Unión Europea dado que Rusia ofreceulles unha rebaixa do prezo do gas. No 2014, Rusia anexionou mediante un referendo ilegal a península de Crimea, acto que a día de hoxe a comunidade internacional aínda non recoñeceu e, meses despois, unha parte fronteiriza co país ruso declárase independente e solicita a anexión a Rusia. Durante os anos seguintes, ambos países intentaron baixar fumes á súa relación, ata que chegan Estados Unidos e a OTAN a instalar bases no país ucraniano. Desde Moscú din que non o poden facer porque estarían rompendo un acordo verbal de hai varias décadas. Как известно, нам были даны обещания не продвигать инфраструктуру блока НАТО на восток ни на 1 дюйм. Всем это хорошо известно. Сегодня мы видим, где находится НАТО. Польша, Румыния, страны Прибалтики. Сказали одно, сделали другое. Как у нас говорят в народе, кинули. E que din os do outro bando? Pois que Ucraína é un país libre que se quere pode acceder á OTAN. Eullo, que Ucraína se anexione ou non a OTAN é máis importante do que parece. Dice que o tempo máximo para que a un país non lle dea tempo de destruir un misil que ataque contra eles é de 15 minutos. A distancia actual desde as posesións da OTAN con Moscú é superior aos 15 minutos pero, desde Ucraína é inferior. Desde Washington dixeron que Rusia estaría intentando unha invasión da Ucraína, de aí os máis de 100.000 soldados desplegados ao longo da fronteira que comparten ambos países, e desde Rusia négano, pero avisan de que se Ucraína intenta recuperar Crimea, actuarán. Ti que pensas que pasará? Dímolo nos comentarios e lembra darlle like ao vídeo, suscribirte e activar as notificacións para enterarte de cando subimos vídeos.